Os parceiros destacan que están a realizar unha boa campaña de vendas neste Nadal, malia ao incremento dos prezos en carnes e mariscos. Os propietarios dos postos ubicados na Praza de Abastos do Carballiño amosaron a súa satisfacción polas vendas nestas datas de Nadal. Se ben advirtiron un incremento xeralizado dos prezos debido, no caso dos mariscos, ás escasas capturas debido aos temporais marítimos rexistrados ao longo do outono. Un dos carniceiros, Eligio González, fixo unha valoración da campaña. Bueno, pois decir que na Plaza de Abastos este ano estamos moi contentos, non? Porque as ventas por o Nadal foron moi boas, non? Se nota que as familias retoman outra vez pois o de antes, non? O de volver a xuntarse, a volver ás celebracións, non? Porque tivemos unhas ventas moi boas, sobre todo en cordero e cabrito, sobre todo en cordero. Cordero foi un plato estrella, non? Que aquí a todos os praceiros pois nos saliu moi ben, non? Vendemos moito cordeiro e tamén cabrito, non? E logo tamén a terneira. A terneira tamén pois é un plato tamén demandado, pero xa digo, plato estrella pois foi o cordeiro, cunhas ventas moi aceptables. A pesar de que non cabe duda que este ano pois subiron algo os precios, non? Por a escasez que estamos a padecer, non? En no sector cárnico un pouco aquí, vamos, en Galicia, non? Sobre todo no tema ovino e caprino, non? E tamén no tema vacuno, non? Que cada vez as explotacións ganaderas pequenas, porque nos axudamos moito ao sector primario, compramos moito en agricultores, non? Entonces aí está decaendo un pouco, digamos, actividade, non? Hai baixas, bueno, por diversos motivos, vimos por os altos costes dos piensos, que e logo tamén porque a xente se fai maior e abandona o campo, non? Entón, pois digamos que está a haber un pouco máis de escasez por eses motivos, non? Entón, influí un pouquinho que os precios se puxeron un pouco a alza, non? Pois eu concretamente, eu falo, o meu cordero lechalo pequeninho chegou a valer 22 euros e o cabrito, pois, a 26 euros. Logo despois xa pois o cordeiro un pouco máis grande pois estuvo un pouco máis barato, que aí están os precios totalmente sempre á vista aí nos tablós, a 15,50, non? E bueno, pero quero dicir que eso, que foron unhas navidades bastante boas. Ora esperamos tamén unha aceptación boa porque vai ser o tema do fin de ano, non? Porque tamén o fin de ano pois nos por sorte temos a hostelería do povo, a cal estamos moi agradecidos, que ven aquí a comprar á plaza, ven a mercar aquí. Por parte dos pescadeiros, estivemos a falar con Renato Rodríguez. Aquí estamos valorando un pouco que foi o tema do Nadal, non? O vindeiro fin de ano que vai a vir agora. Aquí, en cuanto ao tema do peixe, as mercancías foron bastante escasas por o mal tempo e moi caras. O sea que neste tempo sempre suelen ir caras, xa de por sí, pero bueno, acrecentouse a carestía debido a escasez de mercancía, non? De todas maneras, vendeuse como sempre, a xente este día non anda mirando, aquí vendeuse a destajo todo, centolo, boi, ovo nécora, ovo langostino, almeja, vieira, camarón, ovo de todo, todo moi caro, pero bueno, ovo de todo. Esperemos que ora para fin de ano que sea o mismo, igual, o mesmo. O tempo mellorou un pouco, aunque o estado do mar está malo, pero mellorou un pouco, hai pouca mercancía, pero bueno, ao final sempre se xunta.